O Concello de Boiro pretende ampliar o servizo que prestan os aparcamentos municipais para o comercio e hostelería local, adaptando os horarios de apertura xa ao horario de verán, e tamén o novo horario de peche dos bares unha vez finalizado o estado de alarma. Así, o aparcamento municipal da Praza de Galicia estará aberto dende as 7 da mañá ata as 11 da noite, de xeito ininterrompido, e a partir das 3 da tarde será totalmente gratuito. De forma gratuita, o parking do Concello da Praza de Galicia, dende as 3 da tarde hasta as 11 da noite, é totalmente gratuito e iso é como apoio á hostelería e ao comercio para que a xente teña estacionamiento e poda facer esa consumición ou esa compra sin risco a ser sancionado. O Executivo boirense decidiu tamén que o aparcamento de Aboqueira de Anegral amplíe o seu horario, polo que estará aberto dende as 10 da mañá ás 10 da noite, tamén totalmente gratuito.